O pasado setembro, a Deputación de Pontevedra puxo en marcha a cuarta edición do programa Mulleres en Acción, Violencia Cero para loitar contra o machismo. O proxecto leva aos concellos da provincia diferentes representacións protagonizadas por mulleres. Hoxe chegou o alumnado do Instituto do Monte da Vila, no Grove. Entón hai que loitar contra esa lacra social entre todas e todos, porque esta loita parece que vai a ser un camiño bastante máis largo do que nos gustaría, non? E hai que facelo dende a educación tamén. Por iso, neste programa, tratamos de colaborar moito cos centros educativos, porque cremos que é a única vía, non, para poder erradicar esta lacra. E despois hai unha segunda pata do programa que tamén é moi importante, visibilizar o traballo das creadoras, non? das mulleres artistas, porque elas tamén teñen moitas máis dificultades para visibilizar o seu traballo. Polo tanto, este programa quere levar á rúa ese berro reivindicativo, pero facelo a través da arte. A Concelleira de Igualdade destacou a importancia da implicación tanto do Instituto como do alumnado nestas actividades. Senón que me gustaría que forades parte activa desta actividade, así como tamén me gustaría que forades parte activa nesta loita contra a violencia de xénero e na consecución da igualdade entre homes e mulleres. Pola súa parte, a deputada de Cohesión Social e Xuventude fixo un repaso dos casos de violencia machista na nosa comunidade, o número de asasinadas, de violadas e de denuncias por malos tratos. Dina Rivas resaltou a importancia de educar en valores para que os máis mozos tomen conciencia nesta loita. Pero es que as cifras están aí, as cifras non desaparecen. As mulleres asesinadas están aí, e iso nunca podemos esquecer. E como sempre digo, e me gusta rematar así sempre, o que de quen dependemos e de que sei que vai a ser así e de todas e de todos vos. De todas e de todos vos. Que sei que sodes os que podedes cambiar isto, de que podedes cambiar estas cifras, de que isto non siga sucedendo. O alumnado puido gozar da actuación de Reindinúe. A rapeira de Toledo, antes de cantar, quixo alentar os escolares a que persigan os seus soños, especialmente aquelas rapazas que queiran dedicarse á música. O programa continuará con máis representacións ata novembro en diferentes especialidades artísticas como música, danza, performance ou poesía.